Cáritas alerta do aumento de fogares en exclusión social grave. En Ribeira, a entidade presta axuda na actualidade a 130 familias. Recentemente, Cáritas publicou o 9º informe sobre exclusión e desenvolvemento social en España, elaborado pola Fundación Foesa. Nel recóllese que a nivel nacional 4,3 millóns de persoas viven en risco de exclusión severa, estrato que en Galicia representa o 6,2% da poboación. O número de familias en situación de pobreza aumentou porque, claro, entre outras cousas, a cesta da compra é un capítulo importante na economía familiar. Por lo tanto, as familias, incluso xente que está traballando, con traballo e con dous traballos, en zonas como Madrid, Cataluña ou Valencia, zonas de Andalucía, que son moi caras, zonas tensionadas, están pasando moi mal, claro, porque a cesta da compra aumentou non sei exactamente a cantidad, pero poñamos un 40%. Entón, as familias, incluso traballando, están pasando unha situación de pobreza en algunhas zonas. Sen embargo, sinala que no municipio ribeirense estanse a dar outras circunstancias. Nos pueblos, eu falo con moita xente que ven da inmigración, claro, veñen de vivir unhas situacións límite nos seus países, e aquí un pueblo pequeno, os alugueres son máis baratos, a alimentación incluso podese conseguir de cercanías, é distinto, non? A situación en esta zona nosa. Baixou bastante o número de persoas que viñeron con respecto ao ano pasado. No informe elaborado por Foesa apúntase que a nivel nacional os máis afectados son as mulleres, os nenos, os mozos e os inmigrantes, realidade que tampouco se comparte ao 100% en Ribeira. O tema de mulleres non se dá, o sea, as dificultades económicas son máis ben familiares, en xeral. Inmigración e nenos, sí, porque hai moita inmigración. O que estamos notando aquí en esta zona é que os esforzos que estamos facendo últimamente de formación, fixemos uns 20 cursos entre albañilería, que non é realmente un curso de albañilería, sino que é de prevención laboral. Os que fixemos do mar, pois creamos bastante empleo. Só aquí en Ribeira creamos sobre unha vintena de postos de traballo este ano. É moi importante para un pueblo como Ribeira, unha cidade, que Ribeira é cidade. Bueno, este ano, entre que hai xente, claro, dun ano a outro hai unha variación importante, moita dela ven dada porque a xente que ven de fora, do estranxeiro, veñen a veces a pasar un certo tempo aquí con familiares que os acollen, entón van encontrando traballos en outros países ou en outras zonas de España. Polo que afirma que allá nos atendían a 180 familias, en este 2025 a cifra está en torno ás 130. En xeral, mantémonos aí máis ou menos no banco de alimentos, creo que estamos no mesmo número de persoas, podemos decir, Dolores? Sí, máis ou menos corroboro o que di Manolo, que pasa que, claro, en estes momentos está un poquinho o banco desolado, porque, claro, somos moitas entidades, ir a recoller alimentos a Valrial, e, a ver, ahora esperamos que ahora na campaña de Navidad volvamos outra vez a poñernos un poquinho máis bollantes. Debido á alta demanda, están a acudir ao banco de alimentos unha vez ao mes, cando antes o habitual era facelo cada 15 días. Agora a vista está posta na campaña solidaria de Nadal para arrecadar máis alimentos. Somos unha zona tan tensionada, pero aquí os alquileres tamén están moi caros ao sitio onde vivimos, porque ahora menos de 400 euros xa é difícil, buscar piso xa é unha locura. E 400, 500 euros sueldos tampouco non son os de Madrid, son os de aquí, entonces tamén sacas sueldo, sacas luz, sacas agua, sacas teléfono móvil, pagas comunidade, tampouco non te creas que as persoas están non estamos tan bollantes, costa traballo, os sueldos son pequenos. E hai veces que hai persoas que tamén van ao banco e traballan, pero claro, son sueldos pequenos, moita xente tamén é sin asegurar, traballos esporádicos. Entonces é complicado. A partir do 4 ou 5 de diciembre pensamos que nos poderán poñer os carriños hasta enero. E como esa compra que se dá todo é para Ribeira, todo queda en Cáritas, na UPA de Ribeira, que ahora somos unha UPA para todos, entonces a xente tamén colabora un pouco máis. Sempre, é moi generosa, sempre colabora, pero sempre faz un esfuerzo o mellor máis grande do que fan agora, que é para todos. Vai para a Coruña, vai para Santiago, pero cando é para aquí, que é para a xente nosa, para nós, entonces a xente sempre colabora un poquinho máis. Cobramos a paga extra tamén, unha axudiña. Con estas iniciativas búscase que a sociedade amose o seu lado solidario nunha época festiva e especial de celebración.